O sábado 17 de agosto, todos a Vilariño, a Festa Fol de Vilariño, unha desas festas, un deses festivais que un non se pode perder, dende logo que é unha experiencia para vivir e para disfrutar, así que todos para o IO, todos a disfrutar, todos e todas desa tremenda festa que se vai a montar ali, o 17 de agosto, sábado 17 de agosto, todos para ali. Moi boas, dende aquí de Vila Xoán, hai que ir a Vilariño, hai que ir a Vilariño 17 de agosto a Festa Tropical, o Vilariño Tropical. Se non ides, pois tamén tedes o Río Castro, alá en Pantón, onde estaremos nós. Non vamos estar en Vilariño, pero aí queda o noso corazón. Aí va, ánimo, forza. Estuvo a vir a veranear aquí polo Morrazo, a de paso de disfrutar da natureza, boa Festival Folk de Vilariño, unha festaza. Pide todos e todas Festival de Vilariño, a tope aí. Contáronme que un de Vilariño andaba no Gran Sol e acordoulle o carnaval, o antroido. Que fixo, machucou unha man para que levasen a terra, calculou mal o golpe. Cando chegou xa era Mércoles de Cinza. Ben, pois eu, se fai falla, tronzo as dúas pernas para que estar en tempo en unha cadeira, en primeira fila, escuitando miañar, miau, o gato de Vilariño.